Moi boas, hai xente, moita xente, que dice descoñecer que son ou que, para que se utilizan. Hombre, son castañuelas, ¿no? Pero pequeniñas. Incluso os hai que me dixeron, no, mira que os pitos fanse así, ou fanse asado. Non hai por que facer as cousas así ou asado, as cousas se poden facer de moitas maneiras. O detalle e o fin, para que valen? Non como están feitos. Sabe vos que o fin é o mismo. Vale, para que están feitos os pitos? Os pitos, estas castañolas pequeniñas, se usan de forma xeral, entre 40.000 usos, pero de forma xeral para marcar o paso dos bailadores. Vale? É un triscadedos. A min non me triscan os dedos, entón podémolo pôr en este dedo ou podémolo pôr no de pulgar, no gordecho. Vale? Xeralmente son para iso. E hai moitos tipos, é dicir, o que fan é marcar o paso, simplemente triscar, vale? Triscar os dedos. Eu os toco así. Non, eu doulle outro fin. Eu, para min, son moi divertidos e con un solo, porque normalmente os pitos veñen en parellas. Que, por certo, hai xente que me dice, coño, que son carísimos. Bah, depende, son carísimos. Para facer un pito, un solo pito, necesitamos dúas pezas destas. É dicir, hai que coller un taco de madeira e facer esta peza. E logo, duplicala. E logo, duplicala. Vale? Para facer as dúas parellas de pitos. Son caros? Bueno, por vos a facelos e xa sabedes se son caros ou non. Eu os utilizo como pasatempo, como xoguete. Vale? Que se tocan así, que se tocan daquela maneira, cada un que toque como queira. Eu, desde logo, os utilizo como pasatempo, como divertimento. Básicamente, porque non bailo, vai a min bailar cánsame, entón, como bailar cánsame, prefiro tocar. O suelo utilizar así, como pasamento. Pitos galegos, castañolas pequenas para marcar o paso dos bailadores. Normalmente en madeira. E non, se os vendes por aí a un artesán e tal, non son caros. Calculade simplemente o tempo que podedes tardar en facer unha sola peza. E hai que facer 4. Pitos, apertas.